No ano 2001, o extraordinario dramaturgo ourensán Millán Picouto publicou a obra Asteroides, un libro que contén varias pezas teatrais, entre as que se atopa a que agora imos representar. Titúlase A Velaíña. Está ambientada nun territorio da América precolombina. É dicir, unha historia de hai máis de 500 anos que nos fala de algo que dramáticamente segue a acontecer nos nosos días, como ides comprobar. Xa o sol está sobre a montaña. Corazón, partido en dous, O Inca, o Aina Capa, necesítame. E ao reclamarme, arréncame de ti. O amor é un delicado fío azul que en canto nos enlaza, fai celestes. Que mata o amor despósase con o ferro. Adeus, meu amor, cuídate e regresa. Que así que me te vas de min, tan triste, aquí me atoparás con tu recordo. Adeus a Pachamama, sabe ben que parto sempre a pesar meu. Eu sei, por iso rezo, en canto estás ausente, o Deus que fixo o ceo e máis a terra. Adeus, meu filho. Sei con tua nai e que teu pai seña volta a vernos. Supremo Deus, que no confín do mundo dar sila nos formaches. E formados dixetes, ti se home, ti muller. A nosa vida busca a nosa dita, e a nosa dita vaise como ven. Gárdanos sans e sen perigo, e que entre nos triunfe o amor e mela paz. Canta ben, papá. Meu pequechiño, faltan varias lúas. Cantas, mamá. Están nos teus dediños, conta. Pero non sei contar. Meu pequechiño. Meus ollos choran por verte. Meu corazón por amarte, meus pés por ir onde a ti, meus brazos por abrazarte. A fé que sí, meu amigo. Mamá, mamá, que iso que dá volta xunto a ti? É o meu amigo cariñoso, que veu me facer compañía. Durme. Onde vai, mamá? Na fonte. Chegou, papá. Contame, que te lo pasaste? Mamá, lavábame e vestíame. De que máis? Logo, mamá, dábame o almorzo. De que máis? Logo, mamá, ia por auga. De que máis? E logo cosía e cosía, era noite fiaba, e viña seu amigo. O seu amigo? O amigo que viña a súa mamá, viña a facerlle compañía as noites. Onde dís que ia mamá? Na ponte.
fin. Que alegría. Moita, moita, sí. A nos me pareceron, que non meses. Parecería. Mas, xa estás aquí. Pois, sei que así. Rezaches polos dous? Nunca me esquezo. Entón, a deserche fácil, rezar unha vez máis. Por ti. Por mi, meu home. Deixa a casa. Entras de aquí. Onde me levas? Camiño do barranco. Durme, que noite. Tanto ben, mamá? Non sei se volveremos ver. Por que, papá? Porque quedou alá. E ti non podes ir buscarla? Non. Escura a noite, escura. Trouxese para mí un sono. Mas non a coca no meu peito. E ladra de angustia estreito. Can ruín, sen paz e sen dono. Papá, papá, ese amigo de mamá. Que dix? Ese amigo de mamá, porque viña a facerlle compañía as noites. Deus! Non é un conto, pasou en tempos do Aina Capa. Soamente a musa recorda, quedou escrito na auga. Os ollos choran e choran, e o corazón a chorar. Porque o que pase é un río que xa non volve ao mar. Entre a parede os desexos e as palabras e as voces que ataches outra beira con cadé hasta tua pel. Eras o son da lareira a calor do mencé. Eras as pontes do ceo que deixaches de texer pra baixar o inferno. Deixar de correr, descansar de aqueles golpes que non tiñan un porqué.